Ola, moi bons días a todas e a todos. Primeiro de todo, moitísimas gracias polo convite a participar nesta xornada para compartir un pouco cal é a miña visión ou a miña experiencia un pouco nesta temática. Eu son Ana Corredoira e son gandeira nunha pequena aldea do concello de Palas de Rei, na comarca da Ulloa, que é a comarca central de Galicia. Son a segunda xeración á fronte deste proxecto de gandeiría, unha granxa cernada que fundaron os meus pais a finais dos 80 e que iniciou a reconversión ecolóxico no ano 2002, sendo, polo tanto, un dos primeiros proxectos de gandeiría ecolóxica aquí na terra, non? Os meus pais iniciaron ese proxecto, ademais, coa firme convicción un pouco de procurar valor e de valorizar a súa produción en orixe, tratando tamén un pouco, quizáis de escribir o futuro dese proxecto ou de transmitirnos a nós, a segunda xeración, o meu irmán e máis a min, un proxecto de gandeiría ligado á transformación e á comercialización, un ciclo pechado que nos permitise un pouco, contemplar a nosa vida aquí con esa perspectiva, non? De valor, de futuro. Así que, con esa perspectiva, con ese escenario, eu instaleime despois de estudar bioloxía, instaleime aquí na granxa no ano 2013 e asumín a dirección da granxa no ano 2014. Momento no que, empezamos a xestar, ademais, un novo proxecto cooperativo, neste caso, co fin de darlle continuidade a ese antecedente tan potente, non? De transformación dende unha aldea de comercialización directa. E nace así, no 2015, a cooperativa As Vacas da Ulloa, que é outro dos proxectos no que estamos implicadas, dúas gandeiras daqui da comarca. É un proxecto que nace, co obxectivo de transformar, de envasar e comercializar as nosas producións de leite ecolóxico. Como gandeira, tamén agora un pouco no que se refire á parte industrial, sempre entendín, tiveno ademais moi claro no momento no que regreso á granxa, no momento no que asumo un pouquiño a dirección deste proxecto, que a comunicación é unha parte fundamental que debe ir moi ligada ao noso traballo. Creo que en xeral este sector, o sector agrogandeiro, e tamén o noso medio, o medio rural en xeral, requiren un pouco desa comunicación, desa información, desa canle directa para tratar un pouco de transmitir cal é a nosa realidade, cal é o noso traballo e desta maneira chegar á sociedade de consumo, non? Os nosos proxectos falan diso, falan de valor, falan de apego ao territorio, falan de impacto positivo no territorio dende un punto de vista, por suposto, ambiental, social, tamén económico, pero creo que ás veces, faise moi patente esa potente fenda que existe entre o medio rural e o medio urbano e por paralelismo entre o medio productor e o medio consumidor, non? Entón, dende a miña perspectiva de productora, entendo que necesitamos sacar proveito desas novas ferramentas coas que hoxe contamos e coas que non contaban, por exemplo, os meus pais cando comezaron coa súa andaina e que nos permiten acurtar un pouco esa fenda, non? Acurtar ese camiño para tratar de transmitir cal é a nosa realidade, cal é a nosa vida, o noso día a día, cal é o noso modelo productivo, o porqué desta aposta decidida, non? Por un modelo productivo distinto que tamén procura ou busca xerar un impacto na parte de consumo e promover un modelo tamén distinto, responsable, máis xusto de consumo, non? Polo tanto, dende a miña perspectiva persoal, creo que o uso das redes sociais, o feito de desenvolver unha páxina web, por exemplo, son ferramentas que nos conectan directamente con esa parte da sociedade a que necesitamos e debemos chegar, ya que debemos, ademais, aportar valor tamén en forma de información. Por que? Nos desenvolvemos con este proxecto cooperativo inicialmente dúas liñas de produto co fin, lóxicamente, de lograr valor en orixe, non? De tratar de chegar ás consumidoras de forma directa para que ese valor repercuta directamente en nós, no primeiro eslabón da cadea agroalimentaria. Nese sentido, entendemos que estamos aportando valor á sociedade, non? Que ofrecemos un produto de calidade saudable, por suposto, cumprindo coas máximas de seguridade alimentaria, de calidade alimentaria. Estamos cumprindo ese papel fundamental que temos como productoras, non? De proporcionar alimentos á sociedade, pero ademais hai unha parte do noso traballo que pasa por rodear eses produtos dun contexto, non? Por dicirlo de alguna maneira, de xerar unha realidade en torno a esa produción. Por qué? Porque
ao fin, cando consumimos un produto, estamos consumindo moito máis pois, que, por exemplo, cunha peza de froita, cunha hortaliza, cunha verdura, que un vaso de leite. Estamos consumindo a realidade que hai detrás dese produto, o proxecto que hai detrás dese produto, as persoas que hai detrás dese produto, o territorio que está implicado nesa producción. E creo que conseguir transmitir ao carón dos nosos produtos esta realidade, ese contexto, esa historia, aporta novamente valor á produción e aporta, lóxicamente, valor aos nosos proxectos e aos nosos perfis, é dicir, aos nosos oficios. Eu sempre o digo, sempre me defino como gandeira e creo que o feito de estar nese primeiro eslabón, de estar na primeira liña, de estar a pé de terra, non implica que non teñamos, que non poidamos comunicar, que non poidamos contar cal é a nosa realidade, que non poidamos tratar de transmitir á sociedade que o que facemos, por que o facemos dese xeito e por que entendemos que facendo así estamos aportándolles algo positivo tamén a todas as consumidoras e a todos os consumidores, non? Por lo tanto, creo que nese sentido as redes nos aportan tamén valor, pero porque a información que sexamos capaces de canalizar, de transmitir e dirixir acertadamente a través delas aportarán valor ao noso traballo, non? É unha tarefa difícil, é complicado, sobre todo porque, bueno, esa parte de comunicación, esa parte de redes, sempre se nos escapa un poquinho máis porque non é a nosa especialidade. Ao igual que para unha gandeira de partida e cando comezas a desenvolver un proxecto de transformación, bueno, pois o mercado, a comercialización tampouco era a nosa área, tampouco era o noso espazo de confort, por dicilo de alguna maneira, e implica aprendizaxe, implica deseño dunha estrategia, non? Implica ter moi claro que é o que queres contalo e como queres contalo para ter, bueno, pois unha coherencia tamén nesa información, non? Eu son unha firme defensora, por suposto, do marketing, porque é super necesario comunicar e informar e transmitir todos estes elementos que rodean as producións, que rodean os produtos, pero tamén defendo a honestidade, a humildade, incluso a sinxeleza que vai ligada a ese marketing, non? Creo que temos que contar as nosas historias dende a primeira persoa, buscando a empatía, buscando a compresión, buscando, bueno, pois que ese aporte de valor teña un retorno por parte das consumidoras, pero temos que facelo con esa responsabilidade, non? Desa honestidade. Creo que temos nese sentido elementos que son moi útiles, que son moi potentes, non? Hoxe en día podemos contar historias a través das redes sociais, historias que cheen, historias que enganchen, historias que fagan que as consumidoras busquen un pouquiño máis, busquen máis información, busquen máis novas, busquen un pouquiño, incluso que teñan a necesidade, as ganas ou o interese de coñecer físicamente cal é ese espazo que lles está a proporcionar ese tipo de produtos, non? Temos ferramentas superpotentes como a imaxe ou a través da fotografía ou do vídeo, non? Se somos nós as que en primeira persoa asumimos ese papel de contar, de materializar a nosa realidade, a nosa vida, a nosa forma de traballar, o noso entorno, se somos quen de transmitir pequenas cápsulas de todos eses elementos, ao final estamos xerando un forte vínculo tamén coa parte de consumo, porque de repente séntese parte dun proxecto, non? Sente que co acto de consumir está promovendo un modelo ou outro de producción, está promovendo pois un tipo de un modelo de vida ou outro, porque ao fin sempre defendemos, non, as gandeiras e gandeiros, os labregos, sempre defendemos, ou eu sempre digo que isto é un traballo, un oficio, por suposto, cun elevado grau de profesionalidade agora mesmo, pero isto sobre todo é unha forma de vida, unha forma de concebir, bueno, pois de ocupar o territorio, unha forma de ocupar o territorio que implica pois ese apego, non só ao territorio, senón tamén ás persoas, e creo que isto, se somos quen de transmitilo, de informalo, de comunicalo, de facelo chegar as consumidoras e consumidores, estamos un pouquiño achegándolles a nosa vida, o noso mundo, a nosa realidade un pouquiño, e sobre todo despertando interese por coñecer ese mundo tan afastado moitas veces como pode ser o mundo rural ou as nosas aldeas, non? Entón, neste sentido, creo que como productoras temos agora mesmo sobre a mesa ferramentas que son clave, que son sumamente importantes, que se conseguimos empregalas dunha forma axeitada, dunha forma
responsable, dunha forma coherente co noso modelo de concebir pois, a nosa produción e o noso traballo, sen dúbida nos aportarán ese plus de valor no mercado, non? Por qué? Porque hoxe en día se consume pois, moita da información, moitas das noticias, se consumen a través das redes e, polo tanto, creo que posicionar un bo discurso nese eido, nesa área, nese campo, bueno, pois nos permite un pouco non reducir ese público efectivo, ese público potencial ao que realmente podemos chegar, non? Haberá que decidir, lóxicamente, ata onde queremos chegar, a que público, que rangos de idade, non? Para seleccionar, pois, cal pode ser a rede, cal pode ser o soporte, cal pode ser o espazo, poida, pois, que o noso público potencial sexa un público que consuma máis noticia escrita, poida que sexa un público que consume máis vídeo, que consume máis imaxe. Bueno, teremos que ir vendo realmente onde está efectivamente pois, ese público que está agardando, que está esperando e que valora as noticias que chegan do noso proxecto, da nosa historia, da nosa forma de traballar, non? Para conseguir conectar e xerando, bueno, pois ao fin unha comunidade virtual, pero que en moitos casos se vai materializando e vai tamén acadando o espazo físico, non? Porque a minha experiencia dime que do traballo en redes, do pouco traballo en redes que fomos facendo nos últimos tempos, me permitiu, bueno, pois conectar con persoas de outros territorios, de outros espazos que, non sei, de alguna maneira, pola sinerxia que existe, pola sensibilidade común, pola afinidade, bueno, pois acabas tecendo espazos comuns, acabas tecendo incluso redes, e ao final isto non solamente te conecta coas consumidoras e consumidores, tamén te conecta incluso con outros espazos de traballo, con outras productoras, con outras entidades que tamén suman e aportan ao teu proxecto e as que ti podes aportar dende o teu proxecto, non? Por lo tanto, eu creo que iso fortalece aínda máis a estructura dos nosos proxectos, e máis nun medio como é o medio rural, no que dificilmente é complexo construir de forma física sobre o territorio pois ese tipo de estructuras, non? Necesitamos tirar precisamente partido da sinerxia que existe para tecer redes que estén un poquinho por enriba desas limitacións de despoboamento, de illamento, non? Que moitas veces poden parecer atrancos para desenvolver proxectos, para facer cousas distintas, para innovar, para emprender dentro do territorio, pero que no fondo pois son moi prexuiciosos, non? Podemos facer realmente moitísimo máis do que nos imaginamos se nos lo propoñemos e buscamos as canles e os espacios axeitados e se logramos crear ou entrar nese tipo de redes que nos proporcionen o soporte, a axuda, o acompañamento, o apoio, bueno, chamémoslle como que iramos. De feito, bueno, eu traballo nunha aldea de 7 habitantes. Hai que ter en conta que 5 deses habitantes pois é a miña unidade familiar. E aquí ahora mesmo pois hai ubicada unha granxa, que é unha empresa, é un proxecto, e unha fábrica. A parte industrial das vacas da Ulloa tamén se ubica físicamente aquí na Cernada. E nos entendemos e defendemos, ademais, somos firmes defensoras da innovación, do desenvolvemento tecnolóxico e de como todas estas ferramentas poden aportar valor ao rural e aos proxectos que se asentan no rural. Lóxicamente que moitas veces xogamos con certa desvantaxe competitiva, non? Por estar ubicadas nun medio rural fronte a outros proxectos ubicados nun entorno urbano. Pois sí, é certo, pero precisamente por ese motivo temos que ser tamén quen de sacar tallada pois daquelas ferramentas que nos permiten conectarnos co resto dos territorios e estar un pouco por riba desa realidade de despoboamento e de illamento no territorio, non? Por lo tanto, creo que é unha baza aínda se queremos máis válida, máis necesaria, máis importante para os proxectos que estamos ubicados en entornos rurais, non? A nivel de consumo, se teño que falar un pouco da miña experiencia tamén como consumidora, porque lóxicamente todos e todas somos consumidoras e consumidores, o acto de consumo eu creo que é o acto que máis repetimos ao longo do noso día a día, da nosa vida cotiá, porque consumimos dende que nos levantamos ata que nos deitamos. Tamén son consumidora de contido a través das redes, non? Tratando de seleccionar, bueno, pues aqueles contidos que me interesan por temática. Lóxicamente interésame moitísimo todo o que teña que ver co sistema agroalimentario, todo o que teña que ver coa produción ecolóxica, todo o que teña que ver pois co desenvolvemento rural, tamén por supostísimo todo o que teña que ver co papel da muller no agro, no sector agrogandeiro, todo o que teña que ver co cooperativismo, por exemplo, tamén co impacto que ten nos territorios e co papel que as mulleres xogamos en todos estes eidos.
Entón, pois, lóxicamente, como consumidora tamén acabas filtrando un pouquiño todo aquel contido que xa digo, por esa sensibilidade, por esa afinidade, pois conectamos, non? De forma máis rápida e áxil. Polo tanto, creo que necesito tamén ter clara esa postura como consumidora, sentirnos consumidoras e consumidores é importante para analizar como consumimos, como accedemos ao contido, como empregamos as redes no noso día a día, para lograr dar un pouco a volta ao sistema e establecer a nosa estrategia, porque ao final entendemos que o primeiro obxectivo clave pode ser chegar a ese público que teña a mesma afinidade ou que teña pois esas preocupacións ou que teña un poquinho un sentir semellante, por decirlo de alguna maneira, ao noso propio, non? E xa a partir de aí buscaremos, bueno, pois como podemos ampliar ese público efectivo, como podemos chegar a outros entornos, pois por exemplo, outros rangos de idade, que ás veces pode semellar un pouco máis difícil conectar con poboación pois dun rango de idade moi distinto, pero necesitamos tamén colocarnos nesa posición de consumidoras, non? Para ver de que maneira consumimos a través das redes, que é o que nos aportan as redes nese sentido, cal é o valor que nos transmiten, que nos aportan, para que tamén nos axude a ver un poquinho a perspectiva dende a posición, por exemplo, pois neste caso, como podo ser eu, de produtora. Eu creo que a fin de contas compensa. Creo que che vai regalando polo camiño, pois xa digo, é dicir, a compañía de outros proxectos, de outras persoas que teñen as mesmas inquedanzas, que sexan produtoras ou consumidoras, forman parte dun mesmo sistema, porque ao fin tanto aquelas persoas que promovemos o modelo de produción agroecolóxica, que traballamos sobre o territorio, que traballamos dende unha aldea, non? Para aportar valor, para dignificar a vida e o traballo aquí, para tratar de construir un futuro que teña esa perspectiva rural, como aquelas outras persoas que dende a súa posición de consumidoras, dende un medio urbano, apoian este modelo de producción coa súa forma de consumir, formamos parte dun mesmo sistema, non? Formamos parte dun sistema no que temos unha sensibilidade desde o punto de vista ambiental, no que temos tamén unha sensibilidade desde o punto de vista social, do impacto que xera un determinado modelo de produción e consumo sobre o territorio desde o punto de vista social, desde o punto de vista da fixación de poboación, da contribución que iso fai pois a creación de postos de traballo. E todo isto, ao fin, pois, ten un impacto económico brutal nos nosos territorios e supón, sen dúbida, un pouco, creo que a clave de futuro tamén, non? Ir xerando, alimentando esas sinerxias, ese tipo de relacións para fomentar de forma conxunta, porque ao fin a produción necesita do consumo e o consumo necesita da produción, non? Ese eterno equilibrio, ese eterno xogo entre demanda e oferta. Polo tanto, debemos alimentar ese sistema, alimentalo, coidalo, fortalecelo e aportarlle valor novamente. Falo moito de valor porque hoxe en día falase moito de valor e hoxe en día e sempre, porque os meus pais no ano 2002 xa pensaban en termos de valor, en termos de valorización de produción, en termos de ao fin tratar de asegurar a túa posición, o teu traballo nun eido, nun oficio, nun sector, nun medio no que parece que todo xoga en contra, significa sobre todo e ante todo tratar de poñer por diante o valor que ten estar aquí, o valor que ten en traballar dende aquí e o valor que ten todo o que ese traballo e ese esforzo aporta á sociedade xeral, a sociedade de consumo. Por lo tanto, creo que sí, que debemos aproveitar o escenario, que debemos aproveitar estas ferramentas, debemos facer un bo uso delas e debemos recordar que debemos situarnos tamén un pouco sempre iso no papel do outro, da persoa que recibe, da persoa que escoita, da persoa que ve, da persoa que se achega, e constantemente tratar de alimentar ese interés, porque ao fin iso vai a traducir, como falaba antes, nun sistema máis fortalecido, nun sistema máis estructurado e nun sistema, bueno, que nos permita un pouquiño seguir avanzando, non? En termos de concienciación, en termos de promoción do consumo responsable, do consumo local, de proximidade, en termos de, lóxicamente, de promover pois, un modelo de producción alimentaria que é máis xusto para as persoas, máis xusto para a nosa terra, para o territorio e máis xusto tamén para as consumidoras, non só para as persoas que están detrás da produción, sino tamén para as persoas que son destinatarias desa produción. Moitísimas grazas pola vosa atención, de novo grazas polo convite, pola presenza neste espazo e nada, agardo que sexan outros máis que os que xurdan para seguir poñendo en común todo este tipo de cuestións.